continuación, esa canción portuguesa que é da zona do Alentejo, O Rama, o Linda Rama, titúlase.
a penúltima, nos temos que dosificar máis, porque además temos xente aquí pluriempleada, que xa cantou coa rondalla, canta ahora coa coral, entón dosificamos un pouco máis. Ahora vamos a cantar outro dos himnos que é a Rianxeira, a 4 voces, e a continuación para rematar, pois que mellor que rematar o Día das Galegas que cantando o himno cos compañeros da rondalla. Entón, a Rianxeira, non? Guadalupe,
é o título con que conocemos a estas rondallas que nos honraron a súa presencia. É unha das palabras que ustedes non poden comprender. E creo que é minha obligación decirle que significa. Non sabe o que significa alfaia. Alfaia. Pois é unha palabra profundamente galega, que significa joia, objeto de gran valor. Mira, é esta palabra. Busca un diccionario e pon alfaia. E dice joia, objeto de gran valor. Esta palabra buscámola sendo un tremendo colegio, porque andaban os rapaces que seguimos chamando alfaia. Pois unha vez máis hoxe demostraron este grupo que son unha joia e un objeto de gran valor no ayuntamiento de Ceuta, facendo honor a palabra con que todos conocemos e chamamos, e que creo que los dos empresariales, aunque hasta ahora non, saben que é o significado alfaia, joia, objeto de gran valor. Felicidades e moitas gracias.